¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos a Espacio Abierto aquí en Televisión de Ferrol. y vamos a analizar cómo hacemos normalmente en la actualidad, en este caso del propio municipio de Ferrol. Tocaremos asuntos muy importantes como, por ejemplo, el programa Urban, esas ayudas europeas de las que Ferrol depende en buena parte y con las cuales pues eh, se están implantando diferentes proyectos en la ciudad. También tocaremos otro plan que se pone en marcha ya. ...hace unos cuantos meses, como es el plan de barrios... ...con el objetivo pues, de atender a las diferentes zonas de la ciudad... ...y también hablaremos, por ejemplo, de turismo... ...de esa reciente visita de la presidenta de, de Paradores Ángeles... ...al a nuestra ciudad, donde se reunía con el alcalde de Ferrol y seguiremos tocando aunque ya lo hemos hecho en diferentes ocasiones el asunto de los presupuestos generales del Estado en relación lógicamente a Ferrol y su comarca eh, como decimos un análisis que queremos seguir haciendo para conocer el punto de vista de los diferentes partidos y también pues tocaremos un poco la actualidad municipal en el ámbito digamos de los plenos ordinarios después de la última suspensión del pleno en el Consejo de Ferrol pues queremos eh, saber ¿Qué opinan? En este caso, nuestro invitado, que es el portavoz de Izquierda Unida en Ferrol, Javier Galán. Muy buenas tardes, señor Galán, y gracias por estar aquí nuevamente. Buenas tardes a vosotros. Bueno, he hablado yo de diferentes asuntos, algunos de ellos pues, eh, realmente amplios, como por ejemplo el, el programa Urban. ¿no? El concejal eh, de, de Economía del Consejo de Ferrol, eh, Alejandro Lantri, realizaba recientemente un, un balance de lo que ha sido el programa Urban y de lo que todavía puede ser. ¿no? Bueno, eh, ¿qué balance se hace en este caso de, desde Izquierda Unida, ¿no? desde el Grupo Municipal? Bueno, pois pues a verdade é que na última Comisión de Facenda, é certo, levou o programa do desenvolvido e o que queda por desenvolver do plan, do plan urban, e a verdade que se si eu estuera no goberno, dende logo non estaría satisfeito. Non? É certo que hai obras rematadas, outras pendentes de rematar, e bastantes aínda pendentes para o ano 2014. Pero, dende, dende logo, o, dende Esquerda Unida, o que peor valoramos, é algo que está recollido no mismo plan urban e que Europa exixe que se cumpla e que é a participación dos veciños no desenvolvemento das obras. Non? Eu creo que só se reuneu unha vez esa Comisión de Participación Ciudadana, non seguimos insistindo en quen mellor que os veciños para estudiar conxuntamente cos técnicos do Concello como se ven de facer as obras, Nos temos moitas queixas, sobre todo de veciños de Canido, non que non entenden, pois, algunhas cuestións puntuais, é certo, pero algunhas cuestións de algunhas rúas que se estuveron facendo co plan urban, e que si eh, funcionara realmente esa Comisión de Participación de Ciudadá, que como non sempre decimos, ao final, goberna o Partido Popular, ou goberna o goberno que este, pero os veciños hai que escoitalos, hai que escoitalos para ver que eh, teñen que decir sobre as obras das súas rúas, non? Ben, é certo, xa digo que quedan moitas obras pendientes para o 2014, non sabemos se se van a executar. Vimos xa nos orzamentos municipais do ano pasado que quedaron algunhas das obras pendentes e que estaban contempladas no plan, no plan urban e que se iban a empezar e a rematar no 2012 e non, foron, non foi así sabemos que hai moitos problemas incluso coas empresas que, tra... que están traballando nas rúas non? e por denuncias tamén de, das asociacións de veciños e dos veciños de como se traballan dous obreiros un día, outro día non hai ningún, etc. etc. E hai algo que nos chama a atención porque queda para, ou polo menos ponía no documento que quedaba pendente para o ano 2014 e que é o plan de movilidade. Non? É dicir, non se pode estar pensando nunha cidade e construindo novas rúas sin pensar nun plano de movilidade e o único que aparece nese documento creo recordar que é a sinalética de mobilidade polo o ano 2014 veremos que, pasa. veremos que pasa co plan de transporte de transporte e, eh, vimos recientemente como despois de rematar o obrao pois aquelas tres rúas que penalizaron para poder poñer as terrazas pois a día de hoxe E o señor Lantri xa anuncia, anunciou en aquel momento, que esas tres rúas van a quedar penalizadas xa indefinidamente, porque van a entrar dentro do plan urbano. Nos entendemos que é beneficiar a amigos do goberno, non entendemos que se tomen medidas en función de beneficios particulares, porque incluso preguntamos nalgúna comisión se si hai algún plan alternativo de transporte, eh, para esas tres rúas. E a contestación é que non. É dicir, nos creemos que este goberno está dando eh, saltos de, de ra, é decir, está penalizando sin ter eh, previsto que plan de... de de movilidade e de transporte vai efectuar unha vez de que cerre esas tres, esas tres rúas e por iso digo que o plan o, o, sea o, o balance que nos facemos pois non pode ser positivo, non? E esperamos que antes de que remate o seu mandato teña finalizado o 100% sobres do plan urbano. de la necesidade de que os vecinos participen de unha maneira de máis notable, non? En el, en el programa urban de que maneira eh que podría cambiar ese ese plan, non? De darse esa participación. Vamos a ver, aquí non é unha cuestión de que Esquerda Unida, que foi eu creo que a Daliz en esta cidade da participación, é un requisito que plantea Europa para que esos plans urban se xa de ferrola de calquera ciudad, imprescindiblemente se dé co a participación dos veciños. E é que non o so entendemos así. Xa digo, non, non vou a poñer casos particulares de rúas particulares, pero en Canido, sobre todo, se están dando pois, cousas curiosas. Non? Pois, un árbol pois, en frente de, de un vado de unha vivenda, de beira rúas eh, que dende o punto de vista dos veciños podían ser diseñadas de outras maneiras, etc. E nos, incluso, chegamos a decir ao goberno que se non toma actuacións estaríamos dispostos a denunciar ante Europa o que está pasando en este Concello. É dicir, é un requisito imprescindible para que se dé o diñeiro que se está dando para esta plan urbana. E é un feito que se está eh, que non se está realizando e non xa digo, entendemos que se deben de cumplir todas as normas que establece Europa, para ben e para mal Reclama tamén que se necesita maior a esas obras, no? Que se están ejecutando Sí, que hai hai cuestións que tamén nos chaman a atención, non? Que as direccións de obra todos ou, ou a gran maioria sen contratadas e a nosa veces nos preguntamos para que temos os técnicos municipais, porque estamos gastando tanto dinheiro en direccións de obras externas. E, e, e a continuación para decir que eu creo que necesitamos que os nosos técnicos certifiquen as obras e que pasado un tempo non nos encontremos pois cuestións como podía comentar en algúa, en algunha rúa despois de feita algunha obra e má fesa pois eh, e, e ante eh, calquer problema nunha rúa levanten e vexen a cantidad de contradicións que hai no trazado de tuberías, etc. etc. Por poner un caso. E nos por eso reclamamos, primeiro, que temos técnicos, creemos que suficientes, e senón que se contraten máis técnicos, para as direccións de obras e maior eh, vixiancia nas obras. Bueno, sin dúda, o programa Urban, eh, un programa ambicioso e amplio que hemos analizado. E outro programa, máis bien plan, en este caso, que paralelamente está desarrollando al, al, programa Urban, Antes lo, lo comentábamos al principio, ¿no? ese plan de barrios está en su segunda eh, fase. Desde cierta unidad, que cambios se cree que está produciendo este, este plan de barrios? en primeiro lugar, e perdona xa que me sorríe, porque nos tratamos este plan de barrios como plan marcha, non? A non nos parece que chegue o señorito co seu séquito a ver o que fixeron durante 4 días xa predeterminado, ¿no? O que se vai a facer para que o señorito co seu séquito chegue a ver as grandes obras que farnos no plan de barrios. Nós non queremos en ese plan de barrios. nos entendemos que o único que se está a facer é a quitar a fotografía, a aparecer nos medios de comunicación como que se está a facer Eu recientemente estuve no barrio de San Joan y Bertón vendo a cantidad de reivindicacións que ten ese barrio e que ao final non son solventadas. O único é o arranxo de papeleras, algunha cuestión menor de algún barrio, pero que os baches siguen existindo, xa digo, e non quero botar a culpa só a este goberno, os baches existiron sempre, pero realmente hai que ir a, a que ve os déficits que ten o seu barrio e preguntarle e executar. Porque me pregunto, Plan de barrios, que pasou con aqueles orzamentos participativos que este goberno eh, dixo que iba a seguir con el e non sigueu e que están sin executar a gran maioria deles? Realmente, eso que se chama plan de barrios está destinado a reunirse cos veciños, ver que deficiencias hai nos seus barrios, hasta onde se poden acometer as obras que eles pretenden porque nos pensamos que as obras non todas se poden executar no mesmo ano, pero eu son consciente, e nos cando tivemos a oportunidade de gobernar, así o trasladábamos aos veciños, nos o que pretendíamos é que calquer goberno, esta vez que a prioridades, e no seu un mandato de 4 anos, intente por medio dos veciños, trasladar hasta onde estaríamos dispostos a facer as obras necesarias en eses barrios. Non? E que mellor volva a incidir os veciños para, decirlle para ao goberno municipal cales son as súas prioridades. As prioridades as marca o goberno. E xa digo, a nós nos parece o plan Marshall donde o señorito vai co seu saquito coa representación, en algúns casos, dos veciños a ver aquelas obras que xa digo xa están predeterminadas con días de antelación para velas e dar o paseo e salir no medio de comunicación. Bueno, una de las últimas visitas del, del alcalde de, de Ferrol, de José Manuel Rey, a, a uno de los barrios, en este caso la zona rural de, de Mandía, anunciaba algo contra lo que Izquierda Unida ya se ha posicionado, ¿no? la creación de un polígono industrial en la antigua estación de radio de, de Mandía. ¿no? Bueno, Izquierda Unida ya se ha posicionado, como digo, en ese sentido. ¿no? Antes de hablar de, de ese sí. posicionamiento, decirche que a nos nos gustaría que oposición se nos tuviera en cuenta. Esquerda Unida ven demandando, dentro o principio de mandato, que nos queremos ser parte da corporación. Nos non nos sentimos parte da corporación. O goberno de maioría absoluta pensa que a corporación, os 14 membros que teñen, 13, mais un, e que os 11 restantes non pintamos nada. Digo isto porque me pregunta sobre o parque empresarial ese de Mandiá e que ten que ver con un convenio de defensa. Que en estes momentos non sabemos é ese convenio e que moi posiblemente vaya a este pleno deste de mes. E a oposición, en dous días, vamos a ter que decidir ali nun pleno coa nosa votación se si aceptamos ese convenio ou non. Entón, a nos, nos gustaría, primeiro, que calquer goberno, en este caso o goberno do Partido Popular, puxera en valor ese famoso convenio que foi a discutir e a falar con defensa a Madrid, que o puxera en valor coa corporación que intentara chegar a un consenso e a partir dai falaríamos. E claro, nos como, como non, temos a nosa posición, porque que non recorda o polígono industrial do Xa Cantas empresas viñeron aquí, cantas empresas están instalando en Ferrol? E nos decimos, para nos o importante é o territorio. Si hai empresas, pero para eso o goberno central e o goberno autonómico tendrá que poñer en riba da mesa industrias que se poidan instalar en Ferrol. Porque xa digo, para nós o primeiro é o territorio. Nós non queremos que se desfaga o territorio para despois ter en baldío ese parque empresarial, porque sempre recordamos, o parque industrial da Gándara era un parque industrial e ao final se converteu nun parque comercial porque non hubo empresas que non recorda aquela famosa fábrica do vidrio, non na reconversión dos anos 80 de Astano, que iba a instalarse en Ferrol, onde está esa fábrica de vidrio? Por eso noso posicionamento é, primeiro, nós entendemos que non todas as cidades teñen que ter un parque empresarial. E segundo, aquí hai parques empresariales o noso, na nosa contorna e na nosa comarca que están sin desenvolver véxase o de Fene, véxase o Río do Pozo, véxase o de Cabanas, etc, etc, etc. E por iso temos ese posicionamento. E non é caprichoso, polo que digo, porque se pon encima da mesa industrias que poidan vir a fabricar a ferrol e a crear empleo que é o máis necesitado nesta cidade e nesta comarca, nós non teríamos ninguna dúbida en posicionarnos no de Mandiá ou en calqueira outro. Pero, mentras non haia esa premisa, nos entendemos que co que hai co que hai é suficiente e non ten por quedarse, xa digo, en cada cidade un parque empresarial. Hablaba antes de ese convenio de defensa, non se le ha trasladado nada a Izquierda Unida en el Concello de Ferro sobre ese convenio, alguna información? Non son única información que temos é polos medios de comunicación de conforme o señor alcalde reúneuse con defensa e que xa ten casi asignado ese convenio de defensa e por eso denunciamos, xa o denunciamos no seu momento e ahora teño tamén oportunidade de decelo aquí públicamente que a nos nos gustaría que non nos ningunearan, porque xa non é un problema do convenio de defensa. É con todos os temas importantes, e eu en alguna ocasión recordello, señor alcalde, aquela promesa ante notario que fixo, e que cando recolleu o seu bastón de mando, dixo que el quería ser o alcalde dos 25 concelleiros. Por non o está demostrando. Dende o principio até de agora non está demostrando ser o alcalde dos 25. Está sendo o alcalde dos 14 concelleiros e nada máis. E non se pode estar, cando se está na oposición intentando bombardear o Partido Socialista, como se estuvo, que incluso a Esquerda Unida se lle acusou de estar facendo a pinza, non? Co PP, con IEF e co Bloque na época do señor Vicente Irizarre. E cando un chega ao goberno, cambia toda aquela historia, non? De denuncia, de falta de transparencia, etc, etc. E ele é o que está usando nestes momentos. E xa digo, hai total opacidade polo menos nos grandes temas e tamén nos pequenos, pero nos grandes temas unha gran opacidade por parte do goberno municipal. Bueno, hablando de grandes temas, hai moitos temas que non dependen exclusivamente del Concilio de Ferro, sino que dependen del goberno central, e por ello le voy a preguntar, eh, señor Galán, sobre esos presupuestos generales que conocíamos eh, hace unos días, en relación sobre todo a Ferro e su comarca, ¿no? Bueno, eh, ¿cómo los ha recibido el Grupo Municipal de Izquierda Unida, esos presupuestos? Mira, empezabas dicindo que é un tema que non ten nada que ver con municipio, pero que dase unha casuística curiosa que o goberno de Ferrol está presidido por un partido de maioría absoluta do Partido Popular, a Xunta de Galicia ten a maioría absoluta do Partido Popular e o goberno central é de maioría absoluta do Partido Popular. E algo que reclamaba o noso alcalde dende fai tempo, claro, que unha administración é gobernada por uns, outros por outros, etc. etc. E nos nos preguntamos agora, que di este alcalde ante os orzamentos do xerais do Estado? Que hai do tren ao porto exterior que tanto decía que iba a defender? Donde están esos orzamentos? Donde está ese dique flotante que tanto dixo o señor Feijó e o señor Rey Varela? Decía, primeiro dique, despois dique ou, car ou carga de traballo. Ora, nin, nin hai dique, nin hai carga de traballo, nin siquiera de momento hai flotel. Dubido moito que o haia. É dicir, para nós, a valoración que, fa que facemos desos orzamentos é, unha vez máis, un goberno, outro goberno, aparte dos que hubo do Partido Socialista e do Partido Popular, que se esquece sistemáticamente desta comarca. Solo se acordan desta comarca cando hai que votar a papeletinha na urna. E non xa estamos cansos. E hoxe por eso decía, se dá esa casuística de que os tres gobernos son de maioría absoluta do mismo partido, do Partido Popular. E en ese momento nos entendemos que este alcalde ten que facer frente, dirixirse non só a Xunta de Galicia, sino ao goberno central e demandar todas aquelas partidas importantes que necesita esta comarca. Home, esta comarca está rozando o 30% de paro. Unha comarca que está destruindo continuamente emprego. E ves os orzamentos xerais do Estado e dá para o que dá. Non dá para máis nada. Entón, nos, a valoración é totalmente negativa, non é negativa. E que non, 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 queremos, non? Que se poda dar esa, esa casuística e que aquí non pasa absolutamente nada. Pero que pasa o mismo que coa reforma da administración local. Un alcalde que está presidindo a Fegán dice que eles van a intentar modificar a lei e nos estamos esperando aquí en este concello el como presidente da Fegán e el como alcalde da, da, nosa cidade nos plantexe unha moción para levar a Fegán e elevar ao goberno central é dicir, el que se creía e decía que era o Dalí, que ante o, o, as siglas do Partido Popular primeiro iba a ser alcalde non o está demostrando Porque a mí me gustaría escoitarlle o señor alcalde que está defendendo a esta cidade diante deses orzamentos, claro. A opinión deles é como sempre, non. Eh teñen unha teoría de que hai que decir o que hai que decir e de non se desmarca. A mí me gustaría que nos dixera se si é normal que haya para o tren aínda non a mitad do orzamento para o proxecto. Cando vamos a ter ese ese tren? Cando cambio o goberno e daquela lle votemos a culpa de que aquí goberna un partido e no goberno central hai outro de signo diferente. Non. Señor alcalde, poña esas pilas, deixe as siglas do PP a un lado e sexa vostede o alcalde da cidade de Ferrol. Hablaba dese de proyecto, ¿no?, De la conexión ferroviaria al Porto Exterior. Que outras prioridades ve Izquierda Unida que desde o goberno central deberían atenderse e quizás los han atendido con estes presupostos generales? Home, para nós e eu creo que para a gran maioría da ciudadanía está o porto exterior e, e un tema que ademais nos vamos a, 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 elevar a, a emendas no Parlamento Español era o tema da carga de traballo na e non porque un sea de Navantia ou porque se o prioritario, Sinón porque hoxe, incluso, falando con algún compañero, me, me decía como os comerciantes empezan a percibir o perigo de que Navantia deixe de existir. É dicir, porque é a única gran empresa en estes momentos que queda en ferrol. E se non se pon o que hai que poñer, que é carga de traballo, pois máis de 2.500 postos de traballo que xa quedaron eliminados da industria auxiliar xa están fora. 2.300 que somos en Navantia, como non haya carga de traballo, pois é verdad que é unha preocupación, porque que non recorda aquí grandes empresas, cando aquí existía a PISB, Maderera, FENIE, etc. etc. Incluso, incluso a Armada, non? se queda Navantia e se non se lle dota, e hai posibilidades de dotar porque co dique flotante se empezou que sí pero non, que non pero sí despois era un problema de, de Europa e hoxe non sabemos ainda que pasou con ese dique flotante que tanto reclamábamos non só a plantilla principal sino pa todos aqueles compañeros e compañeras que hoxe están na rúa despedidos non? e para nós son as dúas fundamentales prioridades non? sabendo que outras cidades tamén teñen outras e tampouco eh, hai que pedir máis do que se poda avanzar, pero non serían as dúas principales prioridades conxuntamente co tema do saneamento integral da ría. Non? Outra dos nichos importantes de carga de traballo, de feito están vivindo ao redor de 500 familias do que a de Ferrol e sería importantísimo e urgentísimo que se regenerara a área de unha vez. Bueno, sin duda, sector naval importante. Le voy a preguntar por otro sector, como es el turístico. Hacía mención yo al principio a esa reciente visita ¿no? de, la, de la presidenta de Paradores Ángeles al Arco al de Ferrol, que se reunía con el, con el alcalde. ¿Hasta qué punto, eh, digamos, el parador de turismo u otros eh, ámbitos o eh, elementos turísticos de Ferrol pueden impulsar este sector ¿no? En estos tiempos de crisis? Pues... En estes momentos de crisis Como ti vendís Eu creo que é difícil non? Pero de todas maneiras eh, Mezclar turismo co parador de turismo Cando mm, creo que fai ano e pico ou Cerca de dos anos Estuvo a punto de desaparecer os paradores En todo Galicia e, home, Que ahora se queda nuclear En torno ao parador de turismo cando eu creo que debería de ser o, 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 revés, é dicir, as, as propias administracións debían de estar defendendo os intereses públicos, como son os paradores, e xa digo que en pouco tempo estuveron a punto de desaparecer, e a mí, a mí me gustaría que os paradores eh, tuveran maior, maior proxección e que foran eh, pois, nucleados, eh, nuclearan turismo, pero eu creo que nestes momentos de crisis pouco se pode falar de turismo en esta cidade. Non? Bueno, ya para terminar, señor Galán, le voy a preguntar pues por el último pleno ordinario que no se pudo celebrar, ¿no? Bueno, ya no es el primero que no se celebra. Eh, ¿qué cree que se debe hacer, qué medidas se deben tomar para que, digamos, vuelva a la normalidad democrática, no a esa a ese encuentro de todos los partidos de toda la corporación una vez al mes? ¿no? Pues mira, eu non sei técnicamente Se si eu fora alcalde, eu me pondría diante dos veciños que van a protestar justamente, justamente como dixen en algún pleno, se si eu me atopo en frente cos que estaban ali con alguna pancarta, como exemplo, ou das preferentes, seguramente eu o faría peor. É dicir, o que hai que facer o alcalde é, cando se compromete, comprometerse. Non vale para salir do, pal, do paso boas palabras. E falo, tema preferentes, que solución se lle dou por parte deste Concello. Tema, fimo, protestas, que, que resultado tuvo fimo? máis despedidos inxección de diñeiro público para despedir máis xente como a xente non vai ir a protestar Navantia flotéis, dique flotante donde está esa carga de traballo ou carga de traballo cal ten que ser a resposta desa xente que se ve que con un pé no, xo... no traballo e un pé fora que se lle están dicindo por parte de quen está rexindo este concello de promesas que ao final son promesas incumplidas. Por iso digo, e eu lle anunciaba das primeiras veces, e sei, e sei que el ou, ou, membros do seu goberno acusaron a Esquerda Unida de estar encabezando esas movidas. E eu lle decía, alcalde, isto é o resultado do que ti non faz, e o resultado desas promesas vagas, que a veces para salir do paso se plantexen os que ali van a protestar e non se está escoitando a cidadanía. E a cidadanía moitas veces o que quere ser escoitada, como mínimo ser escoitada. E eu creo que este goberno é dos gobernos que menos escoita a cidadanía. Por eso eu dende aquí a solución alcalde en frente dos veciños ao lado veci... dos veciños encabezando todas aquelas cuestións que para nós son máis que de xusticia temas que ten que ver con benestar social, xa dixen o tema de FIMO, tema de preferentes, Megasa, Navantia, etc., etc. E o último recurso que moitos cidadáns, traballadores e traballadoras temos de facernos escoitar. E por iso que eu creo que a solución está en escoitar a ciudadanía. Pues Javier Galán, portavoz de Izquierda Unida. Estaremos atentos a cómo evoluciona la vida democrática, la vida, digamos, eh, política en el, en el Consejo en relación a este, a este asunto. ¿no? Bueno, muchas gracias por haber estado aquí, como siempre. Muchas gracias a vos. Y a ustedes también. Gracias por su atención y nos despedimos recordándoles, como siempre, nuestra presencia en Internet, en esa web de tvferrol.es, donde nos pueden ver en directo y también en diferido en ese espacio de televisión a la carta. Nosotros continuaremos aquí en próximos programas analizando la actualidad de Ferrol y su comarca. Buenas tardes.